Benvidos e benvidas ás audioguías do Concello de Vedra, nas que imos falar de varios puntos de interese deste municipio de preto de 5.000 habitantes distribuídos nas súas 12 parroquias e na que o río Ulla é o principal protagonista. Este fermoso conxunto de igrexa, adro, fonte e cruceiro permítenos disfrutar dunha paisaxe representativa de Vedra. A igrexa é de planta rectangular e conta con 3 naves, construídas en varias fases. A capela central no ano 1755 e as dúas laterais no 1792. Compre salientar os retablos barrocos do seu interior, obra de Francisco Moas e Manuel Leis, sendo o autor da imaxe da patroa Xosé Gambino.